Alguén comenta por aí que se cadra chegamos ao punto onde exista a profesión de escoitadora profesional. No Xapón existen bares, e ademais consulteino, porque vi unha vez así, creo que en Facebook, non? E sempre fago unha busca para ver se é verdade ou é alguén, sabes, que o inventa. E si, efectivamente existen cafeterías onde ti vas, tomas algo e, ademais, podes falar cunha persoa. O sea, hai xente aí que se adica a escoitarte e establecer unha conversa real de comunicación. Hoxe veño agora, fun ao PAN, hai 2 horas que fun para aló, e cando viña para ir tomar un café, unha persoa daqui de Carballo estaba ali e díxome: quería falar contigo porque ti sabes escoitar. Nun día desta semana tamén alguén, así, nunha conversa, dixo: é que ti sabes escoitar. Hai anos, non moitos, hai uns anos, alguén me agasallou un exemplar de Momo cunha nota que tamén refería un pouco á miña capacidade de escoitar, non? Onde na nota, de algunha maneira, comparábame con Momo, e daquela, se non lestes Momo, recoméndovolo, mirad, aquel exemplar eu doneino a unha protectora porque simbolizaba a gran mentira de que alguén pareza que ten a capacidade de valorar que ti sabes escoitar, mais non o suficiente para coidar iso, non? É como se alguén poidese ver a Momo e logo darlle unha patada no cu, algo así. Eu teño este exemplar preciosísimo que me agasallei hai un ano e pico, que está ilustrado por unha madrileña, é unha maravilla de exemplar. Se sodes así un pouco frikis dos libros, eu recoméndovolo moito. Eu li Momo ao tempo que relía El miedo a la libertad, de Fromm. E atopei aí moito paralelismo. É igual que cando falo do Principiño, ou hai que facer moita memoria cultural e atopar neste tipo de literatura infantil e xuvenil a filosofía. É digno de ver como aqueles homes de